Un dos grandes proxectos do goberno de Bello Maneiro continúa dando pasos para converterse nunha realidade. O Concello de Valga está a traballar para recuperar a antiga liña de vagonetas que unía o río Ulla coa mina Mercedes. Dende a Consellería de Medio Ambiente aseguran estar estudando o proxecto. E estamos facendo a valoración pertinente para que, ao igual que contribuímos con 3 concellos e coa Diputación a sacar adiante a Vía Verde, sexamos quen entre varias administracións de que sexa pois unha realidade para Valga, porque é un fito e ademais é un fenómeno que pode ser de atracción para seguir desenvolvendo a economía e como atractivo turístico. Ao acordo acadado pola Deputación e os concellos de Pontecesures, Caldas e Vilagarcía pola Vía Verde do Salnés tamén se referiu o alcalde de Valga, que lamenta que o ente provincial non mostre o mesmo interese polo seu proxecto. A Diputación no seu momento con ese proxecto das Vías Verdes participou e todo eso que hubo arredor, pois o Concello xa se dirixeu xa fai uns meses á Diputación poñendo en coñecemento este proxecto de rehabilitación desas vagonetas. Esperemos de que poña o mismo interés que puxo na Vía Verde, non? Porque a todo agora, por certo, non tuvemos contestación, pero seguiremos insistindo na Diputación. Bello Maneiro tamén resaltou a importancia que o proxecto ten para a vila. A rehabilitación dese proxecto no que nós queremos moitísimo a nivel turístico para o noso Concello, que é a rehabilitación desas antiguas vagonetas de transporte de arcilla dende esa mina de extracción que había a empresa e o porto que espero que agora de inmediato a Consellería do Mar a través de Portos de Galicia contrate ese Pantalán que sería o destino desas vagonetas. Proxecto senlleiro é de moito interés e que nós queremos que vai ser de moita importancia turística para o noso Concello. A insistencia do alcalde de Valga está levando a que cada vez máis consellerías se unan a este proxecto. Bello Maneiro desexa que a liña poda estar en funcionamento no Xacobeo 2021.